Conoces dor, Bueno, Moncha, aí te quedas. Xa nos vemos dentro dunha semana. Pouco a pouco, Moncha irase recuperando e axiña a veremos subir ás árbores de novo. Como sempre temos que buscar a resposta nosa enquisa do día. Lembrade que a pregunta que fixemos foi onde teñen as vacas as orellas. Onde teñen as orellas as vacas respecto aos cornos? Teñen os cornos hai que... e debaixo teñen as orellas. Aquí están os orellas. Cuerno e orejas. Penso que teñen un bo sentido do oído. Que coa música produce máis leite, algo escoitei. Yo creo que les gusta a todos, hasta el rock and roll. Algo marchoso, algo rapero. No, non son raperas, no. Tereno en conta a próxima vez que levan a vaca de festa. Tengo una vaca leche. Música clásica, no ruidosa, de pop ni de nada. Ala, que elitistas son, Parece unha concentración de vacas en Castrelos, E Plácido Domingo e todos cantando pas vacas. Mi padre que menuda festa, non supoño. A música, desde logo, que amas as fieras, está claro. Onde teñen as vacas as orellas? Pois moi fácil. Cornos, orellas, debaixo. Estamos a piques de despedirnos, pero antes queremos lembrar unha historia que vimos no programa hai unhas semanas. Lembrades a Luna, a cadela de Filucha, de Agolada. Foi operada dun tumor nunha veterinaria de Lalín. Quedamos pendentes de ver se recuperaba ou non. Bueno, pois xa estades vendo, está perfectamente, volve a xogar con seus balóns, coa mangueira, e ademais Filucha volve a falar con ela nese idioma tan peculiar, jau-jau, que xa aprendimos todos. Así que, todos tranquilos porque, efectivamente, Luna está perfectamente recuperada da súa operación. Jau! Bien! Pasou moitas ca súa operación, agora todos me preguntan, ya enferma? Digo, enferma xa está esa niña. Eu quedo tranquilo porque estou convencido de que Eva ten unha boa axuda en Adrián, en Maribel e en Antonio, e que estes años van medrar fortes e cunha saúde impresionante. Voltamos a vindeira semana en Criaturas. Vamos, Rob, vamos! Vamos, hijo, vamos! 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 ¡Oh, famoso!